Ola, quería saber como é en galego sellar. Estivamos en Portugal e ali é carimbar. A ver, sellar é castelán. En galego dixe selar. De selo, selar. Ollo que en portugués tamén existen as palabras selo e selar. O dicionario da Academia non recolle nin carimbo nin carimbar, que son palabras de orixe angolana. En concreto, carimbo vendo quimbundo, unha lingua bantú. Vai tú, vai tú, vai ela.